Levo un día... Bueno, perdonade por isto, é a primeira vez que poño un chisme destes. Bueno, vou falar sobre os 3 P's da web. Antes oístes falar a Pepe sobre os 3 P's do Triskel. Bueno, isto é unha pequena homenaxe do siglo XXI que lle dedico a Pepe. Os 3 P's da web. Para min, os 3 P's da web dos que vou a falar hoxe, para simplificar así un pouco, son accesibilidade, interactividade e tipografía. Lóxicamente, nós como diseñadores web, cando queremos facer unha web, cando nos enfrontamos a un proxecto web, pois o que máis nos preocupa, ou polo menos a mí o que máis me gusta é conseguir que o usuario que visita a nosa web teña a mellor experiencia posible, ¿no? O que se chama experiencia de usuario, que non só ten que ver coa web, como nos explicou Miguel Sabel, ten que ver con moitas outras cousas, os servicios tamén que ofrece esa web e tal, pero bueno, voume centrar sobre todo na web, e escollín estas 3 características porque creo que son 3 características bastante diferentes entre sí. A accesibilidade, interactividade e tipografía son 3 cousas que se poden distinguir entre sí, pero ao mesmo tempo están relacionadas, ¿no? A accesibilidade, a tipografía, por exemplo, influe moito na accesibilidade da web, na lexibilidade e todo eso. A interactividade tamén está influída pola accesibilidade, todo se relaciona, entonces está guai. Son 3 cousas distintas, pero ao mesmo tempo se influen unhas ás outras. Entonces, a primeira característica, a accesibilidade, que normalmente cando se fala de accesibilidade se suele usar símbolos como isto, ¿no? Isto teño visto en moitos lados, web accessibility, te poñen aquí unha persona en silla de rodas, como se ter unha silla de rodas fose, non sei, algo que te impedira manejar un ordenador. O sea, para min é un símbolo, digamos, desafortunado xa de por sí, pero incluso na web moito máis, ¿no? A accesibilidade para min é algo máis que eso, non é só para xente con algún tipo de discapacidade, senón é un concepto xeral, un concepto que nos afecta a todos como seres humanos. Por qué? Porque forma parte da esencia da web, ¿no? A web realmente, o que inventou a web, o fixo para solucionar un problema de accesibilidade. A web, a súa razón de ser, ¿no? A maneira coa que está diseñada, coa que foi pensada originalmente, coa que aínda sigue funcionando hoxe en día, foi para solucionar ese problema de accesibilidade que eu creo que é precisamente a característica máis importante da web, a que fai que a web sexa tan importante como é agora, ¿no? Imaginadevos, estamos en 1990, 89-90, estamos en Suiza, estamos en Ginebra, no centro de Ginebra, onde están todos os científicos no CERN, chegan ali a Ginebra cos seus ordenadores ou usan un ordenador que haxa ali nas instalacións para facer experimentos científicos. Entonces, o problema que había naquel momento era que ti chegabas co teu ordenador, que era dunha marca calquera, dame unha mazán, dunha pera, o que fose, o poñías aí, e querías acceder a todos os documentos que había no CERN, querías ver ese experimento que se fixo con anterioridade, cales foron os resultados, ¿no? Ou querías compartir ti os resultados, ou querías ver o listín telefónico para saber que outros científicos hai ali e como poñerse en contacto con eles, etc. E era difícil porque eran ordenadores distintos, con sistemas operativos distintos, con conexións distintas, eran incompatibles. Entonces, este señor, Tim, con esa cara de bueniño, pois no seu rato libre inventou o que hoxe se conoce como a web, ¿no? Vamos a inventar un sistema para que calquer ordenador poida acceder a calquer outro ordenador e consumir información.
Entonces, de aí naceu a web, para solucionar ese problema de accesibilidade. Ali non había xente discapacitada, ou sí, pero non era o factor clave, senón que era simplemente acceder de un ordenador a outro de maneira fácil para consumir información. Entonces, eso en sí é, digamos, a esencia da web e a súa razón de ser. É algo que hoxe en día sigue funcionando. De feito, bueno, isto daqui é un programa que se chama Lynx, creo que foi o terceiro navegador web que se fixo na historia, e que aínda hoxe sigue funcionando, e é un navegador que funciona solo con texto, non carga imaxes, nin carga nada, simplemente funciona con texto. Entonces, bueno, eu teño instalado no meu ordenador e fun á web do feed e perfectamente se pode ver, se pode navegar polos links, cas flechas do teclado, vaste movendo hacia abaixo, seleccionando todos os links, clicando para entrar e vas vendo toda a información. Entonces, realmente, nós cando fixemos a web do FED non fixemos unha versión especial para poder navegar na web usando este navegador. Digamos que a propia web, a maneira coa que está diseñada tecnolóxicamente, xa permite por defecto que isto suceda. E si nós podemos acceder á web desta maneira, pois calquer outra persona, incluso personas que non invidentes ou que teñan problemas para manexar un rato ou que sexa, pois poderían acceder perfectamente á nosa web. Entonces, por eso é importante a accesibilidade. Entonces, un problema que quizás nós, como diseñadores, tivemos agora, afortunadamente, creo que cada vez é máis cousa do pasado, é que moitas veces para solucionar un problema creábamos outro, non? Tiñamos un problema de comunicación, entonces intentábamos facer unha web moi fácil, moi bonita, moi fácil de ver, moi ordenada toda, as cousas moi ben colocadas, pero a costa de crear outro problema que era destruir a accesibilidade da web, pois facendo a web en flash, ou usando unha tecnoloxía non estándar, ou metendo as letras en imaxes JPG ou que sexa. Entonces, claro, eu creo que o bo deseño debe solventar os problemas sen crear outros. Sería o que os americanos chaman o win-win. Vamos a facer a mellor web que visual, que ao mesmo tempo manter, digamos, a esencia e o valor que ten a web de que sexa accesible. Como dixen antes, ao final o obxectivo de todo isto é conseguir a mellor experiencia de usuario. Entonces, a accesibilidade é a primeira barreira que hai que cruzar, é o primeiro paso para que o noso usuario teña a mellor experiencia posible. Se é difícil de acceder, lóxicamente xa non hai accesibilidade, isto xa cae de caixón. Entonces, igual moitos clientes, porque tamén os clientes moitas veces teñen culpa de que as webs non sexan accesibles porque non requieren certas prácticas, pero bueno, teñen que ser conscientes de que a accesibilidade non é simplemente unha creencia ou unha filosofía así moi hippie para xente que lle gusta a internet e é moi romántica con eso, senón que tamén é algo que eles poden chegar a conseguir valor gracias á accesibilidade. É tamén un punto a favor deles, non? De feito, outro día, non sei, hai xente que me sigue aquí en Twitter, tuiteei desde o navegador que enseñei antes, mandei un tweet e puiden facelo con un navegador que foi creado no 1994 ou por aí. Puiden hoxe conectarme a Twitter e mandar un tweet. Entonces, digamos que bueno, eso dolle un mini punto a Twitter por eso. Non fun capaz en Facebook nin de loguearme. Así que nada. Vale, a experiencia de usuario non se trata de conseguir unha experiencia de usuario monolítica. Isto tamén foi algo que pecamos durante certo tempo de ter no noso ordenador unha pantalla
deseñar esa web en este cadradiño, todo moi ben colocado, e intentar que o noso usuario teña toda a mesma experiencia que temos nós, e que calquer usuario teña a mesma experiencia que temos nós. Este, por exemplo, Windows 8, non sei se tedes aquí moitos Windows 8, foi un fracaso en ventas, e precisamente o fracaso foi porque os propios usuarios estaban frustrados. Eu conozo xente que comprou un ordenador con Windows 8 e desinstalou e instalou Windows 7 porque era inmanexable. Por qué? Porque o que quixo facer Microsoft foi conseguir a mesma experiencia tanto nun móvil como nun tablet, como nun ordenador grande. Entonces, se ti tes un móvil, manexas cos dedos, se tes un ordenador grande, tes un rato, e a experiencia do usuario non é a mesma. E non podes facer un produto monolítico que funcione igual en todos lados, hai que adaptarse. Entonces, para eso é a experiencia. E tampouco se pode conseguir, digamos, unha experiencia monolítica porque existen moitas variables distintas. Temos o tamaño da pantalla, como dixen, é distinto. Temos o tipo de control que usamos, podemos ter un dedo para pantallas táctiles, temos un rato, ao mellor non temos rato, só temos o teclado, podemos ter un rollo de realidade virtual cos nosos movimentos, etc. Temos distintos sistemas operativos, hai distintos navegadores, distintas versións do navegador, a conexión a internet pode ser lenta, pode ser intermitente, pode non haber, a memoria RAM do noso ordenador pode ser moi lenta, pode que a web, se lle metemos moitas cousas, non dea feito, o mesmo que a tarxeta gráfica, etc. Entonces, de aí que non pode haber unha experiencia monolítica porque as variables que hai son moitas. E despois tamén porque todos somos de algún modo discapacitados. Pode haber xente con poucos coñecementos informáticos que cando este navegando por internet non teña, digamos, ese background, eses coñecementos, esa experiencia, entonces se este enfrontando a cousas novas que non sabe como facer. Por exemplo, pinchar nun link que se che abra nunha pestaña nova e despois non saber como volver para atrás. Iso hai millóns de personas que lle pasa. Problemas cognitivos, problemas físicos, etc. Ou tamén podemos ser discapacitados nalgún momento. Quer dicir, rompín un brazo, non podo manexar moi ben o rato. Ou non, aquí non hai moita cobertura, ou hai moito ruído, estou quedando sin batería, non hai moita visibilidade, etc. Entonces, a experiencia do usuario en esas condicións tampouco vai ser a mesma. Entonces, a clave está en proporcionar a experiencia adecuada en cada caso. E poño adecuada porque sabemos que a experiencia do usuario non é distinta, non? Distintas, dependendo de como entremos na web, é distinta. Entonces, a experiencia do usuario é distinta e o noso labor como diseñador é conseguir a experiencia adecuada. Saber, coñecelo un pouco, como funciona o usuario, en que condicións, que son as súas necesidades e intentar satisfacelas. Cousas que perxudican a accesibilidade, por exemplo, que fixemos mal, todos. Pois páxinas grandes e pesadas, isto. E se por encima lle pos un chisme dando voltas, xa é o peor. O sea, nada. Linguaxe pouco entendible. A linguaxe, nós, ás veces, como diseñadores, só nos preocupamos de que as cousas sean bonitas, pero a linguaxe é casi, ou tan, ou máis incluso importante moitas veces que o propio deseño gráfico, que a propia apariencia. E entonces, por exemplo, a Axencia Tributaria, cando te explica o que é un certificado electrónico, que é unha cousa super complicada para a maioría da xente, pois en vez de intentar explicar de unha maneira entendible, pois meten un lote de palabras técnicas e tal. O sea, alguén que entenda este texto xa sabe o que é un certificado electrónico, non fai falta explicarlo.
Despois está, lóxicamente, o tratamento tipográfico. Se ti tes unha web con mogollón de texto todo seguido, sin espacios, e aparte hai pouco contraste entre o fondo e a lexibilidade, ao fin e ao cabo, afecta moito a accesibilidade. E despois están os requerimentos técnicos. Isto, eu teño verdadeiros dramas con, por exemplo, miña nai, que ten que facer moitas cousas por internet, e cada vez que ten que solicitar algo, necesita ter a versión de Java X instalada para que lle funcione ben tal, e se non a ten, pois peta todo, e se a instalas resulta que non é esa versión, é outra, o sea, hai 50.000 variables distintas, e isto é horrible, vamos. O sea, unha persona que non sexa informático non sabe solucionar este problema. Entón, se a accesibilidade aquí xa nada. A mellor estrategia é poñerse sempre no peor dos casos. Esta é unha filosofía que apareceu, que empezou sendo, non sei se coñecedes o término de mobile first design, deseño de primeiro en móviles, que se trata precisamente de empezar pensando a web en un móvil, porque un móvil, digamos que é un medio donde hai moi pouco espacio, donde non hai, cando pulsas co dedo, se eres torpe como a min, pois acabas pulsando no lindo lado, entonces digamos que non é como usar un rato onde tes moita máis precisión, o ancho de banda normalmente é máis corto, ou estás te movendo e pode ser que perdas cobertura e tal. Entonces, a estrategia que se leva practicando nos últimos anos é mobile first. Pensa a web como funcionaría guai nun móvil, e cando consigas eso, pois vas añadindo cousas hacia chegar a unha pantalla grande, ¿no? Con ratos e con todas as cousas guais que queiras. Entonces, isto é un pouco o que quere dicir. O sea, é un pouco tamén como debemos pensar os contidos da web cando diseñamos web, que os contidos se teñen que adaptar ao medio, igual que decía Bruce Lee, que a auga se adapta ao seu recipiente, tal, pois os contidos web teñen que adaptarse tanto ao móvil como a calquer outro dispositivo, e debemos, nós como diseñadores, telo en conta sempre, ¿no? E non deseñar solo para un tamaño de pantalla. E aquí quería poñer, por exemplo, o exemplo de Netflix. Netflix sacou fai uns, bueno, non sei, saliu fai pouco nos medios, non sei se vistes, sacou un pequeno redeseño da súa imaxe corporativa. Non rediseñou o logo, que máis ou menos é igual, creo que non sei se ten alguma modificación, pero sobre todo redeseñou a aplicación do logo. E redeseñouna precisamente para ser fluida, como a auga, para poder adaptarse. Entonces, o que fixeron para isto foi un concepto que lle chaman eles de stack, que é unha pila de cartulinas, digamos, do mesmo tamaño, e van xogando con elas como un acordeón. Entonces, bueno, hai un par de vídeos de Vimeo que vou a poñer, que son unha demo de como funciona, digamos, ese stack, esa pila de Netflix. Vale. Aquí, pero non lle des aínda a play, aquí vemos as tres tarxetas. Isto é o concepto base. Despois, aparte é un concepto como moi flexible, podeslle poñer moitas máis tarxetas por encima, se podelo adaptar o que queiras. E solo con estas tres tarxetas, que é unha idea moi sencilla, pero moi potente, moi flexible, conseguiron solucionar os problemas de comunicación de todas as superficies, non só da web, senón de vallas publicitarias, de cartéis, de
na televisión, bueno, todos os anuncios que sacan de televisión e todo, consíguese adaptar con esta idea a todos os soportes posibles. Dalle a play ahora. Son as 3 tarxetas e despois o que fan é xogar con elas, dependendo de que ten máis importancia. Bueno, aquí vense máis exemplos, pero que ten máis importancia, a imaxen ou o texto? Pois amplían a tarxeta da imaxen, a do texto, a tarxeta intermedia, etc. Hai outro vídeo onde quizás se vexa mellor. Aquí, por exemplo, se xogan con 5 tarxetas e depois tamén xogan moito co logo este recortado nas tarxetas. Entonces, bueno, play. É o mismo xogo e bueno, usan ese concepto, digamos, en todo, na televisión, na web, basicamente eso, funcionache tanto en un móvil como en unha pantalla grande, porque ao final encóllese e esténdese offline first tamén é outra das estrategias que tamén se está empezando a falar. Eu ainda non vin exemplos, digamos, guais que puidera traervos aquí e enseñarvos, así que trouxenvos pois o de Google Docs. Google Docs, por exemplo, está unha captura que fixen editando un documento e non tiña conexión a internet. Sábese porque arriba de todo, no documento sen título, aparece ese circuliño con un rayo. Pero a web sigue funcionando e pode editar, pode seguir traballando. Entón, eso está guai, pois estou no tren e paso por un túnel, estou traballando con as miñas cousas e se se acaba a conexión no túnel, non é que de repente non poida seguir traballando, podo seguir traballando igual. Entonces, hai que ser conscientes de que non todo o mundo ten un móvil que te cagas, con un ancho de banda ilimitado, con cobertura en todos lados, senón que normalmente pasa ao contrario, sempre hai sitios onde non tes cobertura ou onde che funciona mal e tal. Entonces, o que se está empezando a falar moito agora é de deseñar páxinas web pensando tamén en como funciona esa páxina web cando non tes cobertura, cando non hai internet. Entonces, bueno, tecnolóxicamente, digamos que o que fai é que cando entras na web a primeira vez, garda o teu ordenador unha versión desa web para usala cando volvas sin cobertura. Entonces, eso está guai, por exemplo, para se tes unha web de eventos e moitas veces chegas ao evento e non dentro do edificio non hai cobertura, pero poderías entrar á páxina do evento e poder ver o programa ou poder ver determinadas cousas. Ou aplicacións como esta que estás escribindo e podes seguir escribindo e se vai guardando o que vas escribindo, cando aparezca outra vez a conexión se sincroniza co servidor e non perdes nada. Entonces, bueno, este é outro tipo de accesibilidade. Estás fomentando a accesibilidade a xente que non ten conexión a internet. Este é o seguinte gran paso, a seguinte gran barreira que tecnolóxicamente aínda non está de todo lograda, pero xa levan anos falándose desto. A accesibilidade tamén nos beneficia de cara a fora. O sea, de cara a fora significa que a accesibilidade dunha web tamén se ve afectada fora da web, en outros sitios. Por exemplo, contido enriquecido nas redes sociais. O sea, ti colles un link a unha páxina, neste caso entrevista de Máximo, métela en Facebook e non é que só vexas o link e cliques, senón que xa pois aparece a foto de Máximo, aparece o título, unha entradiña. Digamos que estas cousas tamén axudan a que a accesibilidade sexa mellor, a que a experiencia do usuario sexa mellor tamén, e bueno,
Ao final, isto é todo ventaxas. Pasa o mesmo con Twitter e pasa o mesmo con outros servicios que se a web está ben feita, pois non aparece só un link, senón que aparece unha captura ou tal. Despois tamén está o contido enriquecido nos buscadores, os microformatos, que son pequenas cousas que, por exemplo, Google pode entender e interpretar. Neste caso, pois arriba de todo temos unha páxina web de recetas de cociña. Entonces, non só sale o resultado da páxina, senón que sale a foto da receta, salen as estrellas, a xente que votou que lle gusta esa receta, sale o tempo de cocción, de preparación, 20 minutos, etcétera, etcétera. Entonces, esas cousas tamén favorecen a experiencia do usuario, favorecen a accesibilidade. Un calendario de eventos, aquí tamén pois hai un evento e aquí che salen pois todos os días onde se celebran os eventos, etc. E aquí pois o mismo con unha web de vídeos, que poden salir os vídeos, tal. Todas estas cousas tamén forman parte da accesibilidade, porque ao final o que estás facendo é facilitando que a xente entre no teu sitio e xa lle estás proporcionando unha experiencia de usuario incluso antes de que entre no sitio. Outro exemplo é guardar favoritos no móvil. Pois o mismo, estás en esta páxina web, queres guardar os favoritos e aquí no móvil pois xa te aparece o link, o icono da páxina, como se fose unha aplicación máis. Realmente é un acceso directo a esa páxina, pero funciona como unha aplicación. Entonces, para conseguir isto guai, tens que ter un icono xa pensado para os móviles e, bueno, tens que preocuparte e preparar a web para que tamén cumpla con esa parte de... E outro sería os favoritos en Windows, que aunque Windows 8 se chama unha merda, pois, bueno, a xente que use, pois, se queres ter un detalle con eles, pois, tamén podes facer que a xente que garde a túa páxina porque lle gusta no dashboard este de Windows, pois tamén teña un color, o color que ti queiras, color corporativo, co icono, co texto, etcétera, etcétera. Tamén. E despois, por último, dentro do apartado de accesibilidade, cada canal de accesibilidade ten o seu público, o sea, cada maneira de acceder á web a persona que pode ser de distinto perfil, ¿no? Igual que unha persona que accede por móvil e unha persona que accede por desktop poden ser personas de distinto perfil ou distintas necesidades, porque unha ao mellor está na rúa, outra está na casa con mellor conexión, etcétera, etcétera. Tamén incluso pode ser personas de distinto tipo. Un exemplo moi claro é isto. Non sei aquí a xente que lle gusta isto da web, pero, bueno, todos os navegadores teñen unha cousa que se chama consola, onde mostra o código da páxina, o código HTML e todo eso. Pois hai moitas páxinas que cando abres a consola, pois ves mensaxes. Por exemplo, este é unha páxina web que mostra o seu logo feito por puntiños e aquí aparece gustache o JavaScript, estamos contratando xente. O sea, isto é unha maneira tamén de meter publicidade neses sitios onde saben que só os que lle gustan o código e JavaScript van a buscar aí. Outra xente non. Entonces, bueno, aquí hai un exemplo. E outro exemplo é o de Mozilla. Cando ves o código fonte da página de Mozilla, pois tes aí o monstruo este, o Godzilla, tes un texto, isto é todo comentarios de HTML que non se ve, non se ve na página, tes que ver o código fonte para vela. E é un texto feito especificamente para a xente que lle gusta hackear ou ver códigos das páxinas, ver como está feita e tal. Entonces, por eso digo de que moitas veces, dependendo por onde entren os usuarios, os perfiles son distintos e pode
ser un punto a favor de eso. Vale, interactividade, segunda pata. Unha vez que xa temos solucionado o tema da accesibilidade, ¿no? De que a xente pode acceder á nosa web da maneira máis cómoda e placentera posible e todo eso, pois unha característica importante da web é a interactividade, lóxicamente. A interactividade na web cambiou moito desde que o señor Tim, que é el que vimos na foto, a inventara. Ao principio era unha cousa nova que ninguén entendía, entonces non había convencións, estaba todo como sin inventar, funcionaba como un documento de texto con links e pouco máis. Aparte, había normas como as normas dos 3 clics, que facía era que desde calquer páxina de un sitio web tiñas que acceder a calquera outra páxina do mesmo sitio web en máximo 3 clics. Se facías máis de 3 clics é que estaba mal, vamos. Entonces eso facía que houvese menús, non sei se vos acordan as webs antiguas que tiñan un menú lateral xigantesco con un mogollón de links e opcións e tal, porque naquel tempo o que non estaba á vista non existía. A xente non había convencións, a xente non estaba acostumbrada a manexar a web e había que poñerlo todo como moi á vista. Despois tamén a aparición dos móviles e a aparición de convencións, de repente, pois a mellor un botón con un corazón, xa sabías o que era, ou con un dedo así. Entonces, digamos que había maneiras de solucionar determinadas cousas sin ser tan literal, pero tamén, sobre todo, que a aparición dos móviles axudou fixo que as interfaces cambiaran radicalmente, porque de repente pasabas de ter unha pantalla de 1200 píxeles de ancho a ter unha pantalla de 400 ou 320 píxeles de ancho. Entonces, tiñas que condensar toda esa información en unha pantalla moi pequena. Entonces, aí xa non valía o de poñer todo á vista. Había que intentar facer outro tipo de estrategias. Entonces, de aí tamén apareceu de mobile first, de vamos a deseñar pensando nos móviles e etcétera, etcétera. Eu sempre me sentín desde xa moito tempo moi atraído polos detalles nas webs. Para min as webs que non teñan detalles é como que lles falta algo. Realmente o deseño web está nos detalles. O sea, xa hoxe en día hai moitas webs que fan o mismo. Se queres publicar fotos, tes 50.000 servicios onde subir fotos, se queres mandar mensaxes, etc. Entonces, os detalles son esas pequenas cousas que fan que un servicio sexa mellor que outro e que fagan incluso que seas fiel a ese servicio, que che guste. Charles Helms, que era un diseñador de sillas, mobiliario e tal, pois vía que os detalles non son detalles, son o que forman parte do deseño en sí. Son o que fan que un sitio que soportas, que o visitas porque tens que visitar, se convirta nun sitio que adores, un sitio do que sexas fan, ¿no? Bueno, este é un detalle moi chorras, pero bueno, este é unha tienda que vende así bufandas e calcetíns e cousas así. Entonces, isto só pasa en algúns navegadores que soportan eso, pero, por exemplo, en Android, se entras e ves unha bufanda, un calcetín rosa, unha prenda rosa, pois o navegador se convirte en rosa, en verde, o mismo. Cambia o navegador según o color da prenda que estés vendo. Pois, bueno, é un detalle que ao mellor moita xente non o percibe, outra que sí, pero que axuda un pouco a enriquecer a experiencia do usuario, ¿no? Outros exemplos claros son, por exemplo, os produtos Apple. Por que hai tantos fans de Apple
que din que Apple está guai por qué? Porque pinchas nese botón e ese botón se suaviza e se move así moi ben e todo moi funciona de puta madre e responde guai e ao mellor o único que fixeches é pulsar un botón, pero xa solo ese detalle, esa pequena interacción consigue que e a suma toda esa de interaccións consiguen que te acabes enamorando, digamos, do produto. E eso de Apple sábeno moi ben. Todos os produtos están cheos de detalles deses. Entón, hai un concepto que se chaman as microinteraccións, que son eses pequenos detalles, esas pequenas interaccións que forman parte da navegación do uso dunha web, non? Son microinteraccións. Eso significa que non estamos falando de unha característica da web pois, que che permita subir fotos ou que che permita mandar mensaxes a amigos, senón que falamos de microinteraccións a cousas moi pequenas. Por exemplo, facer clic en un botón ou cousas así. Digamos que cada microinteracción ten que controlar unha tarefa específica e só unha, e hai que telo e digamos que o obxectivo é conseguir que esa tarefa se faga da mellor maneira posible. A maioría de microinteraccións son invisibles para o usuario. Eso é un pouco como a tipografía, din que a boa tipografía ten que ser invisible. Se ti estás lendo un libro e eres consciente da tipografía, é que non está ben solucionado. Pois a maioría das microinteraccións tamén son invisibles, porque moita xente xa conta que eso funciona así, xa o ten asimilado, entonces non se fija neso. Entonces, eso tamén é un punto a favor. E é un pouco complemento do que se chama o Big Picture, que é o de pensar a web xenérica, todo o que vai a ter, todas as seccións, todo o que se pode facer con ela, que eso está guai, eso nunca se pode perder de vista, a web en sentido xenérico, pero realmente os microinteraccións son cando é baixar á terra, non? E é conseguir que ese Big Picture realmente se leve a cabo e controla o paso a paso de todas as cousas que se poden facer. Exemplos de microinteraccións: activar ou desactivar unha preferencia na web, deixar un comentario, loguearse, ver unha notificación, compartir un elemento, etc. Este é un exemplo de microinteracción. Por exemplo, crear unha carpeta, non? A acción de crear unha carpeta en esta página web, en este menú, podría solucionarse de múltiples maneiras. Podría haber un botón que che aparezca unha caixa encima, podría abrirseche nunha ventana nova, hai moitas maneiras. E como solucionar un Instant Paper é da seguinte maneira. Podes facer clic aquí? Pinchas no botón, o propio botón se convirte na caixa donde escribes o nome da carpeta, das a enter e a carpeta queda creada e se añade. É unha maneira moi limpia, moi sencilla, moi fácil de entender. A xente, todo o mundo, máis ou menos, sabe levar a cabo esta tarefa, e isto é un exemplo de microinteracción, non? Bueno, hai un libro para os que teñades curiosidade nesto que se chama precisamente Microinteractions. É un libro que recomendo porque analiza moi ben o que son as microinteraccións, como se dividen, como se deben levar a cabo, etc. E neste libro divide as microinteraccións en 4 partes. A primeira parte é o trigger, sería o disparador, o que lanza esa interacción. Despois estarían os rules, que son as normas que
coas que hai que seguir. Por exemplo, o tema de crear a carpeta, pois os rules é que aparece unha caixa, cando escribes e lle das enter, se crea a carpeta. O feedback sería ese mensaxe ou eso que lle estamos dando ao usuario para decirle que todo saliu ben ou que todo saliu mal, ou que sea, e despois o loop, os modes, que son que pasa despois. Vámonos a ver así moi brevemente, non sei como vou de tempo. Vale, o trigger é o que dice a interacción e pode ser, por exemplo, visible. O típico trigger e o que se deseña casi sempre é un botón, que aparte pode ter varios estados, cando está normal, cando nos poñemos encima, etc. etc. E ten varias características e, bueno, vamos a este un botón como o trigger máis obvio. E despois, aquí hai un exemplo, por exemplo, de MailChimp. Non sei se usastes algunha vez MailChimp. MailChimp é un sistema de lanzamento de crear newsletter para enviar a moita xente e tal. E hai un momento crítico cando envías unha newsletter que é o momento de enviala, porque a mellor é un mail que lle van a chegar a 500, 1000 personas, o que sexa. Entonces, cando xa tes todo preparado e envías, pois sempre están as dudas de que pasará, sairá algo mal, non sei que tal. Entonces, aquí MailChimp solucionou o trigger, o de enviar o newsletter, meténdolle un toque de humor un pouco para rebaixar a tensión, ¿no? Entonces, aquí aparece o mono, que é, digamos, a mascota da web, pois aí sudando e tal, como pulsando o botón e tal, e bueno, a verdade que aquí deron no clavo. Bueno, a web de MailChimp está chea de cousas destas, de sempre como moi coloquial e tal, e a verdade que está moi ben. Despois están os triggers invisibles, que eso é algo que normalmente nos procesos de deseño son casi tan importantes como os invisibles, porque son aqueles que non se ven a simple vista. Pode ser unha combinación de teclas, pode ser un xesto, pode ser algo que, unha acción do usuario que lanza algo, pero que non é un botón, nin é un checkbox, nin é un selector, nin é nada que se poida ver na interface. Por exemplo, aquí Medium, que é un sistema de blogs, ten moitos triggers invisibles. Un deles é que cando seleccionas o texto, te aparece un menú para poñer negritas, cursivas e tal. Ese menú non está visible, só aparece cando seleccionas o texto. Entón, digamos que é un trigger invisible. Pero ao mesmo tempo, arriba de todo, onde o logo, sáleche 10.036 words, o sea, o número de palabras que conta as palabras do texto que acabas de escribir. Entón, tamén, digamos que outro microinteracción. Saben que moita xente, ten en conta, digamos, o número de palabras ou así para escribir. Entón, digamos que cando seleccionas todo o texto, automáticamente te aparece un número de palabras. Iso é algo que, cando faz o deseño, o mellor non o tes en conta. E despois está, por exemplo, outro microinteracción que é o autocompletado, que estás escribindo e ti non estás lanzando este selector, senón que xa salta automáticamente según escribes. Entón, tamén é unha microinteracción invisible porque salta con a acción do usuario que non é precisamente esa. E despois está, por exemplo, a combinación de teclas ou incluso a combinación de a mesma microinteractividade que poida ter dous triggers. Neste caso, esta é outra página web onde se permite escribir para xente que quere escribir artigos ou o que sexa, e teñen un modo que se chama Hemingway, que é, cando ti entras no modo Hemingway, non che permite borrar nada do que escribas. Todo o que escribas é pa diante e digamos que separan o que é o proceso creativo, que sempre é escribir, do proceso de revisión e de corrección, que digamos que debería ser outro proceso distinto. Entón, teñen este sistema Hemingway, este modo Hemingway, que se lanza seleccionando no menú
esta opción, pero tamén tes un control Shift Alt, que entonces tamén esa microinteracción ten un trigger invisible. E por último están os triggers do sistema, que son aqueles que o propio usuario non lanza, que lle chegan a él, son do sistema. O exemplo claro son as notificacións de Facebook. A ti cheganche, non estás aí, quero ver as notificacións. Ou outro exemplo é un hangout. Estamos facendo un hangout e alguén está escribindo, seguramente tedes visto este mensaxe que che fai un mute directamente cando estás escribindo. Este é un trigger que... Vale, despois pasamos as rules, que son o que definen o comportamento. Aquí está, digamos que o kit da cuestión. Aquí está o máis importante. Unha das cousas que hai que ter en conta en todas as microinteraccións é que nunca se empeza desde cero, sempre hai unha información que ti poidas reusar do usuario, non? Por exemplo, en Shopify, como sabe o IP, bueno, como podes saber a localización do usuario, entonces, cando tes que encher, digamos, os datos de onde queres que che envíen as cousas, automáticamente xa che mete esa localización que autodetectou. Lógicamente, ti podes cambiarla se non queres e tal, pero digamos que esta microinteracción, que é a de meter os teus datos de envío, xa non parte de cero, senón que xa hai uns datos que ti podas reutilizar de antes. E despois, para traballar con estas microinteraccións, que ao final son, moitas veces son exercicio de lógica, pois existen este tipo de diagramas lógicos, que, por exemplo, isto sería un exemplo de botón para engadir o carro da compra dunha tenda. Entonces, primeira pregunta, está o ítem está actualmente no carro da compra? Si está, pois, en vez de aparecer añadir o carro da compra, aparecería añadir outro ao carro da compra. Xa teñen en conta iso. Se non está, se o usuario xa comprou isto antes, é un usuario registrado, sabemos todo o que comprou con antelación, e se o comprou antes, pois aparece añadir outra vez o carro da compra. E se non, aparece o botón añadir o carro da compra, así. Entonces, digamos que é todo un exercicio de lógicas, de preguntas, de condicións que teñen que cumplirse, e así vas construindo a microinteracción. Despois está o feedback. O feedback, digamos que é o sitio ideal para comunicar, non? Somos diseñadores, somos humanos, ao final unha persona que está navegando por unha web ten que sentirse que detrás desa web hai unha persona humana, que non é unha máquina. Entonces, o feedback é ese sitio especial, ese sitio onde podemos informar ao usuario do que está pasando de unha maneira pois humana, non? O sitio ideal para humanizar produtos e que vexa que é unha comunicación de persoa a persoa. O feedback, ademais, pode ser de moitas maneiras, pode ser textual, pode ser unha animación, un cambio de color, o que sea. Este é un exemplo de feedback que axuda a entender a interacción. Podes pinchar no link este, please? Vale, esta é unha tenda de... Vale, esta é unha tenda de produtos fotográficos, ¿no? De todo tipo. Entonces, cando ti clicas en añadir o carro da compra, clica aquí. Hola? Aquí? No, arriba. Ese. Añadir o carro da compra. Fixeron unha microinteracción onde o feedback é unha animación que vai directamente ao carro da compra. Isto non sirve só para decir, mira que guai, que modernos somos, senón tamén que axuda a que o usuario sepa que todas as cousas que está comprando as pode ver arriba.
e ten un contador que se vai sumando, ¿no? Isto te dou unha metáfora porque realmente non existe un carro da compra, isto é todo unos e ceros e todo, pero todo isto sirve, digamos, para que o usuario poida entender realmente como funciona a interacción e poida manexarse nela. Volvemos. Vale. E despois tamén sempre está guai, non en todas as webs, pero un toque de humor, ¿no? Entonces, por exemplo, Discus, que é un sistema de comentarios, e cando queres ver o perfil de alguén que ten o perfil privado, que non permite que ninguén poida ver a súa actividade, pois aparece esta mensaxe, que é este usuario, ou a actividade deste usuario é privada, bueno, afronta e o meten así con un toque de humor. Entonces, digamos que, por eso digo que o tema do feedback é importante para humanizar as interactividades, para ver que detrás da web hai personas que falan o teu mismo idioma, que se comunican ben e todo eso. E despois o típico exemplo son as pantallas de 404, ¿no? Pantallas de error, que poden ser pantallas moi sinxelas, como esta de Lego, entras a unha página que non existe e ves aquí os muñecos aquí todos alarmados, ou poden ser páxinas que aparte de informar, pois son de utilidade. Neste caso, é unha especie de magazine online, e cando chegas a unha páxina que non existe, pois tes outras opcións de navegar, tes o buscador e tes así como que non é o rollo de chegates aquí, volve para atrás porque non hai salida, senón que desde aquí podes continuar. E o loop é o que permite que ver a interacción ao longo do tempo. O loop é moi importante e non se lle presta casi nada de atención. Axuda a conseguir un término que se chama o long wow, non sabes? Cando un cliente che pide unha páxina web que mole, diche que era unha páxina que unha landing wow, unha páxina wow, que fagas wow. Pero unha vez que visitates esa páxina, que pasa cando volves outra vez? E a terceira vez. Entonces, o loop é aquelo que nos permite deseñar ao longo do tempo e que cada vez que volvas, que sempre sorprendas ao usuario con unha cousa nova e conseguir que haxa moitos wows, non só o primeiro. Entón, esa é a maneira tamén de fidelizar o usuario, de facer que ese usuario volva, que non se aburra, ¿no? Claro, hai interactividades que só pasan unha vez. Por exemplo, cando te registras, non te vas a registrar todos os días, registraste unha vez e entonces aquí xa non hai loop, pasa unha vez e xa está. Pero que pasa a segunda vez que se repite? Pois a segunda vez que se repite xa non te registras, xa te logueas. E incluso, bueno, o exemplo máis típico de interactividade pensada en forma de loop é o típico Remember Me, donde xa garda, digamos, ese registro para que a seguinte vez que volvas xa non te teñas que registrar. Digamos que unha interactividade feita ao longo do tempo. E que pasa a vez número 100? Porque tampouco estamos falando de 1, 2, 3, 4. Podemos planear interactividades a moi larga distancia. Entón, este é un exemplo. Este é un vídeo, podes clicar nel. Vale, esta é unha páxina web para escoitar música. Resulta que cando estás escoitando moitas veces a mesma canción, a páxina web sabe que a ti che mola esa canción. Entonces apareceche unha ventaniña, dixe, oye, se che mola tanta canción, ao mellor prefires comprala. Entonces che sale unha mensaxiña para comprar a canción. Entonces eso tamén é unha interactividade que sale, non sale o primeiro día, non sale o segundo,
pero está aí e sale cando se necesita, que é un pouco a clave desto. No? Sí, vale. E Amazon, por exemplo, ten un lote de long whoops de todo tipo, porque ti compras, este é un exemplo, ti compraches unha cámara algún día en Amazon, unha cámara digital, e agora cando estás vendo unha lente, pois ponche, oye, que ti sabe que ti tes esa cámara que compraches, entonces se che pon que esta lente vai a traballar ben ca túa cámara. Entonces eso son pequenas cousiñas que ao final tamén axudan a vender, a facer negocio e o usuario a estar contento. E despois hai actividades que, bueno, hai microinteractividades que non dependen tanto do número de veces que usas, senón do momento. Por exemplo, o Día da Acción de Gracias, pois en Facebook cambiaron o textiño que poñen aquí normalmente para deixar unha mensaxe e está customizado para ese día, igual que cando queres desexar feliz cumpleaños a alguén ou así, sempre cambian o textiño. Entonces, digamos que son como interactividades que van cambiando co tempo. Vale, e última parte que é tipografía. Vou moi mal? 5 minutos? Vale. Bueno, vou ir moi rápido logo. Sinto os tipógrafos que estaban esperando ansiosamente esta parte. 2006, hai un tipo, Olivier Reichenstein, que traballa nesta axencia IA, que escribe este artigo que se chama Web Design is 95% tipografía. E, bueno, cando saliu, pois había xente que estaba a favor, en contra, non sei que, porque a web máis interactividade, tipografía non sei que, tal. Bueno, así. No 2012, en Smashing Magazine, saliu Paul Scrivens e dixo, rememorou, digamos, o outro artigo, escrito 6 anos máis atrás, e dixo a tipografía bueno, está fundada, o deseño web está fundamentado principalmente por tipografía, unha vez máis. Entonces, estamos no 2015, Óscar Otero, digo aquí o mesmo. Tipografía para pantalla. Vou ir moi rápido. Normalmente, cando se fai unha web, repito que a tipografía é un elemento clave para a lexibilidade, para a interactividade, para todo. Entonces, temos que saber ben como facemos cando lemos, non? Cando lemos, normalmente non lemos todo seguido, senón que o noso ollo vai saltando e vamos lendo solo determinadas letras e o noso cerebro automáticamente vai autocompletando esas partes que faltan. Por eso moitas veces, se o texto ten unha falta de ortografía non nos damos conta porque non a lemos realmente, ou lemos unha palabra distinta a que hai escrita porque se parece, etc. Entonces, o ser humano lee así. É normal, porque se leamos todo seguido, veríamos as letras sempre en movimento e non poderíamos ler así. Entonces, cal é a clave deso? A clave desto é que, como o ollo autocompleta as letras que faltan, pois dependendo do contexto, da frase, do significado e tal, pois vamos autocompletando as letras e, bueno, digamos que non é tan importante que todas as letras se vexan absolutamente identificadas e tal. Este esquema é moi bello, pero aínda sigue sendo máis ou menos eficaz hoxe en día, que é a web dividida en dúas partes, non? A web como software e a web como sistema de hipertexto. O sistema de hipertexto é a web máis ou menos como foi creada inicialmente, unha serie de documentos, de textos con links, por exemplo, Wikipedia, un blog, un xornal, etc. Son artigos, son noticias que os lees, teñen links a outras páxinas, etc. O web como software, digamos que é outra cousa distinta. O exemplo máis claro, por exemplo, Gmail. Gmail é un software, é un xestor de correos, como podemos ter instalado no noso ordenador,
simplemente que o manexas a través de unha web. Entón, a web fai de interface dese software, ¿no? Entón, as necesidades son distintas. De feito, o equipo, os procesos que siguen destes dous proxectos son distintos, mentres que na web como contido, como sistema de hipertexto, necesitas un arquitecto de información que che organice os contidos e todo eso, pois nunha interface de software necesitas un diseñador de interacción, alguén que sepa, bueno, con outras características. Entonces, a hora de buscar unha tipografía, as necesidades son distintas para un tipo de web como para outro, porque mentres que unha web de texto, unha noticia, sí que existe esa contextualidade, estás lendo a noticia, non necesitas que todas as letras sexan identificadas porque xa vas autocompletando. Nunha web de interacción ese contexto se corta, ti ves textos sueltos, ves botóns con textos, ves cousas así que, por exemplo, este é un exemplo de que estás vendo esas tres rayas e non sabes que letras son, se é unha I, se é un se é unha L, etc. etc. E a diferencia entre estas dúas tipografías é precisamente eso. Non se trata tampouco de buscar a tipografía adecuada, senón de usar non se trata de usar o tipo de letra, senón de usar a tipografía como profesión e como disciplina. Fai pouco a web de IA, os de IA, eses que sacaron os da web 95% de tipografía, pois sacaron o redeseño de Monotype e é unha web feita absolutamente todo con tipografía, casi non hai ningún outros elementos, pero sin embargo ti sabes cal é o menú, sabes que cousas son clicables e digamos que están usando a tipografía como interface, que é un pouco a clave, non? E aquí os de Medium, que son super fan de Medium, que é un sistema de blogs que a tipografía é, digamos, clave no seu deseño, todo está basado en tipografía e, por exemplo, aquí dividen usan dúas tipografías, unha para os textos, para os contidos, e outra tipografía que é para a interface de usuario, para diferenciar, digamos, eso que decíamos de a web para ler e a web para usar. Pois, digamos que usan dúas tipografías distintas para as dúas accións. E, por exemplo, no caso de Medium, volvo a repetir, usan a tipografía do sistema, o sea, en Mac usan a mesma tipografía que ves no sistema operativo de Apple, en Windows igual, etc. Porque entenden que a interface de usuario, igual que cando instalas Photoshop ou calquera outra aplicación, a tipografía que usa Photoshop non é unha de Photoshop, senón que é a tipografía do sistema, pois a web é un pouco igual. A maioría das tipografías foron diseñadas primeiro en alta resolución, o sea, foron diseñadas para imprimir e despois para pantalla, e o hinting, que é unha técnica que se utiliza para que as tipografías funcionen ben precisamente en pantalla, que é un medio de moi baixa resolución. Isto é o exemplo de hinting. Isto é a Fedra, creo que é, unha tipografía que a 9 puntos ten esta forma, a 10 puntos ten esta, vedes que ten máis altura incluso co que debería, a 11 puntos tal. Digamos que son tipos de letra que se cambiou a forma foi modificada a distintos tamaños para que se axustara aos píxeles, digamos, para que non se visen borrosas nos píxeles. Isto é o hinting. Claro, isto obligache a que unha tipografía a teñas que deseñar varias veces según os tamaños. Non é unha práctica moi común porque é un traballo moi tedioso, moi caro. Peter Vila, que é un diseñador tipógrafo, di que facer o hinting para unha tipo de 286 caracteres consume aproximadamente unhas 80 horas. Eso di el, o mellor outro lle leva máis. E aparte é unha tecnoloxía que sempre se pensou que quedaría obsoleta, pero leva 20 anos dicindo que se vai quedar obsoleta, que non merece a pena gastar tantas horas en
en aplicarlles o hinting ás tipografías. A Verdana é a tipografía que máis cara de producir porque digamos que todos os caracteres se correxiron desde os 9 hasta os 60 puntos, o sea, 51 tamaños distintos, todas as letras se probaron en todas esas gamas e ten uns 900 caracteres, así que imaginadevos 900 caracteres redeseñados cada un pois decenas de veces, pois pero bueno, é unha tipografía que en pantalla funciona espléndidamente ben, ainda que é bastante antigua. Pero e outro problema do hinting é que só funciona nalgúns sistemas operativos, porque en Apple pasan de todo, aínda que a tipografía teña hinting, non usan a forma personalizada, senón que a filosofía de Apple é vamos a dibuixar non vamos a deformar a letra, vamos a dibuixar na forma original. Así como en Apple as letras normalmente se ven un pouco máis difuminadas, máis suavizadas, porque intentan que ao mesmo tempo de respetar a forma sexan lexibles. En Microsoft sí que utilizan o hinting e aparte a súa filosofía é danos igual a forma da letra, vamos a intentar axustala nos píxeles porque o que nos interesa sobre todo é que se vexa ben, aínda que a forma se vexa deformada, a letra se vexa deformada. E a filosofía de Linux é unha mezcla das dúas. Intentan, por un lado, respetar a letra, pero, bueno, vese bastante ben en Linux. E isto sería un exemplo de Mac arriba e ClearType, que é un sistema, agora ten bastante mellorado, o Windows, nas últimas versións, no Windows XP usaban ClearType, que vedes como, parece que igual non se ve esa distancia, pero que bueno, que se ve como máis pixelado aí e máis suavizado aí, pero arriba normalmente se ve máis gorda do que originalmente en Mac. E bueno, lógicamente hai moitas pantallas, arriba é unha pantalla LCD tal, no medio é unha pantalla dun móvil e abaixo é unha pantalla de tinta destas de Kindle. E nada máis, xa está.